Rematou o Nadal, pero o Entroido xa está aquí. Os amantes das festas e das tradicións pouco respiro poden deixar na axenda. Os máis madrugadores serán de novo do Entroido Ribeirao que a vindeira fin de semana xa teñen unha cita con dúcias de entroidos de toda a península. Polo momento fora do Moredo e da comarca, pero xa quentando motores para a danza de volantes e as mofas dos peliqueiros. O cartaz xa está listo. Este fin de semana imos a Mascarada Ibérica, que se celebra en Viana do Bolo e en Vileño do Conso, e que esta noite xuntan a nada máis nada menos que 40 entroidos. De onde veñen todos estes entroidos? Veñen de Zamora, de prácticamente toda España, e despois veñen 9 de Portugal. Que significa para vos estar aí en contacto con toda esa xente e con todas esas festas que hai pois eso, ao longo de toda a península? Por nós é un orgullo amosar o que é o noso para todos os demais, que a xente que non o conoce, que se quede impresionada co que levamos nós, por nós é unha satisfacción moi grande. E ainda por encima que seña un dos nosos compañeiros de Viana do Bolo de Vilariño, que máis pedir? Que se aprende destes entroidos novos que se van coñecendo? Sempre se ven cousas en común, que diferencias hai? Algo en común sempre hai, pero tamén ves que son moitas cousas que son moi diferentes. O que te quedas tú moitas veces é que o trato cae entre todos, o borrollo cae entre todos, é que ninguén se leva mal uns con outros, todo o contrario, todos de festa, todos xuntos e disfrutar, que é o que nos gusta. Ese é o espírito do entroido. Exactamente, o espírito do entroido, todos xuntos a disfrutar, que é o que máis mola, non? O 28 de xaneiro, domingo lambedoiro, a cita xa está na parroquia de Santiago de Arriba. Este recuncho do Moredo que fará revivir a aldea unha edición máis para o goce dos visitantes e, sobre todo, dos propios veciños que levan este entroido no sangue. Nos empezamos a 28 desde este mes, de 28 de xaneiro, e contaremos o primer domingo cos entroidos de Viana do Bolo, os folión rurais, a asociación xuntos polo folión de Vilariño do Conso, e Pelequeos e Parrafor de Campo de Becerros. E despois, sucesivamente, que datas hai? Está o 28, que é o primer domingo, despois dous domingos máis, e o martes de entroido, que certa da martes 13. Bueno, estades preparados? Preparados, máis que preparados estamos, non nos chega o día xa. O esquema vai ser, supoño, de sempre ou algún cambio, alguna cousa que queiras destacar? Prácticamente todos os anos, o primer domingo de invitar estes entroidos, levamos 3 anos así, danos a nós un toque así especial, por así dicilo, de tres entroidos a xente da vila de Chantada que non os conoce, que os coñece, que nos ve todos xuntos, pois é unha forma máis de traer público para Santiago de Arriba. Bueno, supoño que é importante que se achegue toda esta xente de aquí de Chantada e da Ribeira Sacra que aínda non o coñece, non? Porque é moitísima. Sí, desgraciadamente o 90% da xente que vemos todos os días no Moredo, en Santiago de Arriba, non é xente da vila, é xente que ven da fora. Hai xente da vila que non sabe prácticamente o que é o entroido. Solo sabe de velos algún día cando subimos á feira, que nos vexan ou algo, pero é do que nos conoce nada máis. A Santiago de Arriba nunca foron. Entón, desde aquí, quero invitarlos a que veñan, que vivan a experiencia, estou seguro de que se vayan que repiten.